Moi bons días, benvidos a unha nova transmisión dende a canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán para a disputa agora mesmo desta da segunda das finais da mañán, a final femenina da Copa Galicia, que vai a enfrontar ao Rubensa Balonmán Porriño co Balonmán Cañiza, un partido que presúmese que vai a ser de velocidade infernal polo que pudemos ver onte nas dúas semifinales que xogaron un e outro equipo que os enfrontou ao equipo do Siria nun partidos ambos os dous que se romperon excesivamente rápido, que non permitiu tanto a Meaño como a Siria demostrar o seu balonmán, pero sí que unha vez que o adoptaron puderon disfrutar un pouquiño máis da pista. E repito, tanto Cañiza como Porriño, dous equipos que aplican moitísima velocidade a continuidade do balón. É un partido, unha final que esperamos, e seguro que temos clarísimo que vai a ser así, que vai a ser moi vistosa como a final que acabamos de ver fai uns minutiños, na final da Copa Galicia masculina, que rematou pois con diferencia de un gol e coa fatídica falla dun penalti que nos levaría unha prórroga pois nos derradeiros segundos do partido. Pero bueno, isto é balonmán, isto é espectáculo, isto é deporte que unhas veces deixa a mellor das caras e outras veces pois deixanos esa cara un pouquiño máis amarga para o equipo que, bueno, neste caso decimos sempre, Xulio máis eu, nunca perden, senón que o equipo que finalmente non pode gañar é o que aprende. Vamos a ver a segunda das finais no que novamente vai a estar un equipo de Porriño neste domingo, 3 finales que ten o Porriño, e imos xa coa ceremonia de apertura da final. Nesta fermosa vila de Cangas do Morrazo. Tras o avance das competicións, xa están aquí as agardadas finais, rematando esta mañá de domingo coa gran final da Copa Galicia Senior Feminina. Imos xa dar paso aos equipos participantes. Exercendo de local, dende a terra do granito, recibimos cun forte aplauso ao Rubensa Balonmán Porriño. E por outra banda, exercendo hoxe como equipo visitante e chegadas dende a terra do Xamón, Oliveira e Faro Saeplas Balonmán Cañiza. A continuación, imos coñecer as xogadoras que hoxe loitarán por levantar o ansiado título. Polo Rubensa Balonmán Porriño xogarán 1. Mara Lago, 2. María Groba, 6. Itaisa Trigo, 8. Andrea Amarilla, 9. Ángela Romero, 18. Inés Pereiro, 28. Carme Castro, 32. Marta Groba, 34. Carla Rivero, 48. Carla Baltasar, 85. Alba Rodríguez, 99. Begoña Otero, 25. Paula Cortiñas, 29. Lucía Castiñeira, 31. Antía Ubiña,
e 33 Mencía Lorenzo. Adestrador Abel Esteve. Oficiais José Luis Lago e Beatriz Sousa. Por parte do Oliveira e Faro Saeplas Balonmán Cañiza, xogarán 1. Alexia Penabella, 3. Sara Carril, 8. Emma Pérez, 10. Alba Afonso, 13. Sara Román, 18. Lucía Afonso, 19. Olaya Penabella, 20. Iria Pérez, 23. Ángela Oliveira, 26. Carolina González, 29. Sabela Vázquez, 31. Alejandra Carballo, 33. Laura González, 46. Pamela Arca, 77. Yaiza Alonso e dorsal número 79 Laura Morais. Adestrador Nino Borja. Oficiais José Benito e Sofía Álvarez. Dirixirán esta gran final Paula Fontán e Andrea Martínez. Anotadoras cronometradoras María Jesús Regades e Daniela Carranza. Delegados federativos Aurelio Barreiro e Víctor Rivera. E agora, todas e todos xuntos en pé, imos escoitar o himno da nosa terra, o himno de Galicia. Pois as pezas xa dispostas no 40x20, a presentación desta final xa feita e o meu carón xa agora sí, Xulio, boas. Hola, boas, Berto. Xa co balonmán quentiño da primeira final que se levou lavadores por detalles e por esa mínima. Xa estamos aquí para outro partidazo, nesta ocasión agora femenino. E seguro que non vai a ser menos intenso, ni menos espectacular, ni menos emocionante que o anterior, seguro, seguro. Vamos, segurísimo, e máis coa rivalidade que hai entre ambos os dous clubes, entre Porriño e Cañiza. Ese derbi sano, por suposto, que vai a traer mellor balonmán, si cabe, ao 40x20 do Gatañal, Sí, vai a ser, como podíamos decirlo, xamón de
de Pedra de Porriño ou algo así, non sei. Non sei, non está a moi veta ben do vido, xamón pero- será de granito. Ah, sí, exactamente, xamón de granito, pois. A veta do xamón de granito. Sí, señor, en todo caso, dúas materias primas que son, vamos, Esenciais o sea, na dieta mediterránea e no abrigo das casas, así sí, que señor. se estades na casa, preparadevos para disfrutar dun fantástico espectáculo balonmanístico nesta competición bautizada como a mellor competición do balonmán galego, que de verdad está facendo todo iso, Pues Cañiza, sí. mira, Cañiza pon o xamón e o porriño pon o pan. Sí, señor, nos apuntan aquí desde la realización. Benvida esa Ese frase. apunte, sí, bueno, pois se hai que ir a buscar o pan tamén a porriño non hai problema, Se a cuestión é comer o xamón, A ver. váleme solo, váleme con aceite, váleme con pan. Hai pan que se come solo tamén, Tamén hai así pan que se come solo e hai pan que se queda duro como granito de porriño, Tamén. Ahora, cando se xuntan as dúas cousas, os dous elementos, cando se xunta un bo pan con un bo xamón, Pois espectáculo como que vamos a ter agora mesmo no Templo do Gatañal. Tanto Pero- Vino como Abel saco as pezas no parque na goma do 40x20, apuntaba Xulio. No, iba a decir que nos ahora temos fame de balonmano para abrir apetito despois para ir a comer, así que preparadevos todos, deixado o bocadillo para máis tarde e ahora vamos a disfrutar do balonmán, que non nos vai a decepcionar, seguro. Segunda final do domingo das 4 que nos vai a deparar este domingo balonmanístico. Segunda final na que está tamén o balonmán Porriño, das 3 nas que se vai a topar o balonmán Porriño. Sí, señor, moito vermello por aquí. Pois atacando xa Rubén Balonmán Porriño. Marta Groba no centro, flanqueada por Andrea Amarillo, e aí o primeiro roubo de José Plas Cañiza. Aí ven o primeiro contraataque e o primeiro gol de Lucía Afonso. E o que dicía na previa, olliño a velocidade que lle van a imprimir o balonmán tanto un equipo como outro, porque onte meteronlle moitísimos kilómetros por hora, Sí, señor. Marta para Andrea, buscaba aí un lanzamento, non o consigue, vai a haber pasos. Ben defendida ahora pola Cañiza, esa intensidade defensiva que lle fai ter esa ventaxa nese primer roubo contraataque, esta segunda boa defensa de Porriño. E aí ven De un Porriño, novo no. lanzamento do Xai Plas Cañiza, o gol de Laura Morais. Da Cañiza quería decir as dúas defensas. 2-0 para Cañiza. 2-0 para Cañiza, que hoxe viste de ese blanco coa franxa da bandeira galega. Andrea Amarilla, penetración maravillosa, o gol de Andrea. E sin tempo que perder, ven Lucía Afonso xa buscando un novo ataque para a Cañiza. Aquí creo que vamos a ver máis ben poucos ataques posicionais, Xulio. Aí ven Sí. novamente correndo Porriño dende o extremo dereito. Gol de Carme Castro. E agora sí, primeiro respiro despois de casi 2 minutos. Sí, Intensos, pero, bueno, intensísimos, solo 2 minutos e xa as temperaturas xa están collendo o seu grado, vamos. Bueno, Primeiro ataque posicional para Xai Plas Cañiza. Alba no centro, flanqueada por Sara Román, que é a que recibe agora mismo. Lucía Afonso no lado dereito. Ahí está Sara. Alba. Sara nuevamente buscando zafarse de María Groba. Balón para Yaiza e o primeiro gol da pivote viguesa. Xogando hoxe no Cañiza, aproveitando esa alianza que teñen a Cañiza e a Guarda. Esa filialidade que permite que moitas das xogadoras poidan seguir acumulando minutos para ter o seu culmen no equipo da Liga Iberdrola. Esta penetración maravillosa tamén de Carla. de Carla Baltasar, que saca uns 7 metros. E vai Marta Groba para tratar de conseguir o gol. Marta, o primeiro lanzamento, superando a Laura.
poniendo 3-3. Sí, señor, igualdad ahora xa no principio. Bueno, Porriño que ten esa defensa un poquinho máis profunda das irmáns Grova aí sobre a primeira línea da Cañiza. Sí, pois aí defendendo ese 5-1. A recibir Sara Carril. Balón para Alba, buscaba aí ahora a Alejandra, pero non foi quen de recoller o balón Alejandra. Poñendo só o balón en movimento Begoña. Para Marta, apoyándose en Andrea para iniciar o primeiro ataque, buscándose 2-2 con Itais. Andrea, parada de Laura González. El golpe franco. Aí estaba caíndo, non pudo axustar ese lanzamento. En todo caso, golpe franco. Nuevamente Andrea na penetración, outra parada de Laura. Quere correr a Cañiza. En Sara, o gol de Sara Carril, tocou Bego, pero alonxou o balón nas mallas. Sí, tocar a Begoña era un lanzamento para ser un contraataque, era un lanzamento de 9 metros, tocou a porteira, pero non foi capaz de impedir que chegara o balón ao fondo da rede. Marta. Jugando con Itaisa. Sigue o balón en xogo. Vai haber momento de exclusión para Sara Carril por ese primeiro agarrón. Claro, estas defensas así intensas, nada que desequilibre o atacante vai a provocar esas exclusións, pero bueno, en todo caso... Mira, vamos aí na repetición ao agarrón de Sara. Castigado con 2 minutos. Marta buscando ese aclarado, levando o balón cara ao lado dereito. Bo gol que consigue Carla Baltasar. Poniendo igualdade o 4-4 no marcador, 8 goles e levamos solo 5 minutiños de partido, Xulio? Pois sí, señor, intensidade xa desde o principio, igualdad. Bueno, disfrutando xa, xa estamos aí 5 minutos. Roubo de Carla, quere salir o Rubén Porriño, balón para Marta Grova, que vai a poñer un pouquiño de pausa e un pouquiño de temple. Carla novamente, Andrea Amarilla, recibindo Marta, buscando cara adentro. Carla, balón cara ao extremo, chega ya María, parada novamente de Laura. Como está Laura, cuidado. Solo 5 minutos e xa ten 3 polo menos, non? Teño eu 4. Pois poñendo listón alto a porteira da Cañiza. E atacando aí o Saeplas Cañiza. A ver, golpe franco. Nesa acción sobre Sara Román, que quen ten o balón buscando a Yaiza, non consigue conectar, quere salir o Porriño correndo. Marta en bote, vais a apoyar no pivote en Itaisa, que estaba libre na liña de 6 metros. Boa transición ahora do Porriño nese ataque, ainda non está a defensa da Cañiza axustada. Moi ben buscada aí ese pase aí a pivote para poñer ahora Porriño por riba. Pois novo ataque para Balonmán Cañiza. Aí ese tú a miña entre Laura Morais e Sara Román, o lanzamento de Sara Román que non atopa o marco de Bego. Nova opción para o Balonmán Porriño. Ben Carla, para Marta, aproveitando moi ben esa superioridade. Toma Hawk, diría eu, Xulio, toma Hawk que lanza e Carla en apoyo. Ai, Carla que non o dudou e aproveitou ese espaciño, ese espacio que deixaba a defensa para en apoio localizar aí na escuadra ese balón. Pois novo ataque para Balonmán Cañiza para tratar de reducir a distancia de 2 goles que reina agora no electrónico do Gatañal. Atacando novamente aí as irmáns Afonso. Alba no centro, Luciano ao lado dereito. Sara Román a penetración, agora sí consigue batir a Bego. O gol de Sara. ¡Ole! ¡Cómo roba! Sara con balón.
Quiere correr, ven ahí. Sí, O señor. lanzamento, fantástico. ¡Qué ataque! O gol de Laura Morais. Cando viña no repliegue, aproveitouse de ese saque que facía o Porriño para sorprender, foi ela que sorprendeu, Pedía Abel Se queixaba así Abel de si se estaba... había distancia ou non había distancia. Marta, novo roubo, vai haber golpe franco, pero xa estaba Laura Morais correndo, Sí, estaba moi ben salindo aí ese corte de balón que fora efectivo, pero golpe franco decretado polas colexiadas. Ven Carla buscando 2 para 2, aí balón cara ao extremo, peta o balón no longueiro. Ese lanzamento de Carmen. Ven correndo xa Plas Cañiza. Alba xogando con Sara. Vai a tomar un pouquiño de aire aí o Cañiza, ataque posicional novamente. Deixando que se sitúe Sara Román no seu sitio. E entra xa tamén Alejandra no extremo dereito. Alba ordenando as pezas do Plas. Ven Yaiza a recibir para apoyarse en Sara. E agora vai ser Lucía Afonso quen queira dividir. Vai ser 2 doble. Alba, Yaiza aí, a loita é tremenda. Lucía, Alba, lanzamento fantástico de Alba Afonso. Que tamén en apoio fai o propio que fixo antes Carla Baltasar, sí. Ven Marta, topou o oco. É o que dicimos sempre, se o galiñeiro está aberto, Raposo vai acudir, Sí, señor. Novo gol de Marta Groba que atopou todo oco para a penetración. Aí escapa o balón, conseguiu pisando. Esa acción de Lucía Afonso. Esa bola saltarina que ainda así recuperaba, pero... E outra vez Marta coa porta aberta. Sí. Novo gol de Marta Groba. Que ten un señor. auténtico fusil nese brazo. Sí, como lle dixen un poquinho de espacio, non vexe así brazos levantados ou un huequiño entre defensoras. Vainos a ilustrar con esas sacudidas bárbaras, Boa sacudida aí de Marta, poñendo 8-7 o Rubén Porriño, un gol arriba. Lucía Afonso, balón cara a Alejandra que non atopa o marco de Bego. moi ben cuberto aí ahora por Bego, evitando que entrara o balón e forzando que a extremo lanzara fora. Pois non ataque para Rubén Porriño, Carla na penetración ese 2 para 2 que xa con Itaisa. Que ben se fixo co oco. Novo gol do Rubén Porriño, terceiro gol para Carla Baltasar e hai golpe franco a favor do Plas Cañiza agora mesmo. Reducense xa os cambios no balonmán Cañiza. Aí Sara, Alba escurrese o balón, quédase Marta Groba con ela, quere correr o balonmán Porriño. Andrea Amarilla, balón para Carla Baltasar. Marta, o lanzamento novamente de Marta, que está empezando a ser un martillo pilón, Sí, é que non o vai a dudar, en canto teña ocasión se vai do seu par e adentro. Yaiza recibindo, oyendo aire un pouquiño a Cañiza e ordenándose o ataque posicional, aínda que Mino, o adestrador do Plas Cañiza, solicita un tempo morto. Imos a escoitar o tempo morto do Cañiza. Bien, venimos. ¡Venimos! Bien. Vamos a ver. Bien, si mantienen el avanzado, María. De vez en cuando te abres para ver si te sigue o no. Si te sigue, te mantienes abierta. Si no te sigue, juegas con entrar y salir. Andrea, abres. Y Taisa, 1 y 2 aquí con la posición ganada. ¿Vale? Ellas si mantienen el avanzado, vienen aquí a Marta. Vale, Marta, ataca recto, un pasito. Si no te vienen, a romper. Si hace intención de venir, Carla tiene un 3 contra 2 en el otro lado. ¿Está entendido?
Chicas, en los desdoblamientos, atentos a los pivotes. Tenemos el pivote controlado, pero no estamos en línea de pase. Va, Carmen o Lucía. Estamos jugando con 2 pivotes fijos contra ataque abierta, ¿vale? Va. Escoitábamos aí as verbas de Abel Esteve, do adestrador do Porriño, dando esas indicacións para seguir percutindo nesa defensa 5-1 do Saeplas Cañiza. Tratando de lidiar un pouquiño máis a esa defensa. 17 no electrónico do Gatañal, levamos 11 minutos e 48 segundos, 17 goles e ainda non chegamos a 12 minutos. Sí, señor. Se sumamos as paradas que leva Laura, que leva Bego, as intimidacións tamén, o número de ataques está sendo descomunal, Xulio. Descomunal, sí, esa estadística está, vamos, xa rebosando. Sí, intensidad, acerto, 3 goles para o Porriño, que bueno, en todo caso, ainda non vai o minuto 2, ainda non chegamos á mitad do primer tempo, o sea que partido emocionante. Pois balón en movimento novamente. Vai Cañiza tratando de romper esa defensa 5-1, 3-2-1 que está practicando o equipo de Abel Estevez. Alba Afonso xugando con Sara, querendo buscar aí a Yaiza, non atopa. Marta Groba quere correr, apóyase en Itaisa, tomando un pouquiño de aire, pero Marta diso non entende. Mira, o fusil de Marta novamente, agora nova parada de Laura. Quedou Sara Román co rexeite, subindo o balón agora a outra Sara. Alba quere buscar aí o pase sobre Yaiza, non foi quen de atopar a liña de pase suficiente para enviar o paquetiño a Yaiza. Producen xa os cambios, entra novamente Alejandra, recupera o sitio Lucía Afonso no lateral dereito. Ordenando Alba unha nova xogada. Sara querendo zafarse de María, buscando cara fora. Parada de Begoña foi espectacular, pero xa estaba invalidada polo golpe franco. Aí vai Sara, Alba, o balón cara a Yaiza, que ben se gira Yaiza. Que poder ten esta rapaza na línea de 6, sácalle 2 minutos a Itaisa. Aí vemos a repetición con que velocidade gira. Sí, ainda non había recepcionado, ainda non recepcionara balón, e xa estaba girando, provocando ainda por riba esa exclusión ahora para o Porriño, que vai a chojar estos 2 minutos en inferioridade. Esa exclusión de Itaisa. E o Porriño chegando en inferioridade. Marta dentro do centro ordenando, desdoblándose a súa irmá María. Marta novamente recibindo, desdoble dous extremos. Andrea Amarilla con espacio, quere buscar o balón cara a María, capaz de conectar. Boa defensa ahora do Balonmán Cañiza. Andrea buscando esa penetración con esa finta, vai a sacar 7 metros e 2 minutos. Con las mans a altura da faciana, indica a colexiada, Pues sí, a verdad que réditos que lle saca aí esa xogada ahora o Porriño para igualar numéricamente. Marta, para dónde Laura. Sí, señor. Para dónde descomunal de Laura. Cuidado. E aí ven Yaiza recibindo. Non perdona Yaiza cada vez que recibe na línea de 6. Novo gol para Balonmán Cañiza, que reduce distancia de 3-1. Esas paradas das porteiras que despois si son amortizadas por as súas compañeras en ataque, vamos, eso dá uns folgos para seguir mantendo esa intensidade, non, que están tendo os dous equipos. Marta Groba para Andrea, buscando un para un, a penetración. Laura, nova parada. Vai a haber 7 metros pola axuda interior. Nesa acción de Lucía. Vemos a cómo se sitúa na línea de 7 metros ahora Carmen.
Carme al lanzamiento, superando a Laura, que estaba yendo con todo cara a ese lado. Ahora sí, ahora superó una. Pero cuando unha porteira empeza así, mete un medo nos brazos, que vamos. Pois a opción de ataque pasa de Plas, recupera a xogadora excluída, Sara Balomán Porriño. Lucía Afonso con Alba. Sara buscando cara ao extremo. ¡Olé! ¿Para dónde Begoña? Si o de Laura fora espectacular o de Bego, que grande se fixo. Carla, balón para María, atrévese dende o extremo, superando a Laura, gol de María Groba. De 12-9 a distancia, volve a 3 goles a favor do Rubén Saporriño. Pues sí, as alternativas así ahora no chojo. Cañiza estos arreóns, estos micropartidos a veces que fan que os marcadores de 3 goles arriba abaixo non son momentáneos, más que momentáneos, vamos. Alba con su irmán Lucía. Ahora segundo con Sara. El cruce para Alba. Boa defensa avanzada das irmáns Groba. Quería buscar ahí Sara un pase sobre Yaiza que tratase de desatascar. Hay aviso de pasivo para o Plas Cañiza. Ahí a poñer Yaiza, balón en movimiento, buscando a Alba Afonso. Buscándose 2 para 2, balón cara a Alejandra no extremo, otro para donde Begoña. Hay pique en las porterías, Carla para Marta, buscando a finta de brazo, Carla Baltasar percutiendo nuevamente en riba donde está o lugar o pivote Itaisa. Marta, balón cara a Carme, novo gol de Carme Castro. Visión de xogo aí ahora da primeira línea do Balomán Porriño. Como amplían o campo para chegar o balón aos extremos e conseguir a opción máis franca. Sí, sin demasiado ángulo, como se atreveu aí Carme ahora para lanzar e conseguir ese gol aí polo ángulo largo, facendo ese armado así moi amplio. Ui, o erro aí de momento, pelota saltarina, escapa o balón a Laura Morais. Ven Andrea Amarilla, balón cara ao lado esquerdo, non é capaz de collela tampouco Carla Baltasar. E aí vai poñendo balón en movimento rápido Carla Baltasar, que frenada aí perfectamente pola defensa central do Cañiza. Parada aí por Sara Carril. E balón en movimento, Marta Groba. Vai a buscar a zona de Itaisa, balón para Carme, que se atreve novamente, pero ahora sí. O balón vaise por fora do marco de Laura. Carme, que eso, non lle fai falta moito espacio para atreverse, Neste caso non foi capaz de conseguir o gol, pero non o duda, non o duda. Laura Morais para Sara. Laura que recibe, balón que lle busca cara a Yaiza, pero queda ese balón Itaisa, que encorre aí Carme novamente. O gol de contra de Carme Castro. Que acción meritoria aí para Itaisa, que é capaz de defender a Yaiza co difícil que é. E ao mesmo tempo ver a súa compañeira sacar ese contraataque. Sí, señor, moi boa defensa ahora para Itaisa. 14-9, distancia de 5 goles a favor de Rubén Saporriño. Ven Sara, penetración, balón para Yaiza, defendida por dúas, esa iba Itaisa a ser unha terceira. Laura Morais quería buscar a Yaiza, escapa o balón. Vai a ver golpe franco e quere correr xa Marta Groba xogando con súa irmán. Sale dende o banco, roubo de guante blanco de Sara. E adentro. E o gol de Sara Román. Esa pillería na salida desde o banquillo, E o balón. A repetición aí Sara. Que ven engana Begoña, fantástico roubo, dicía Xulio. Sí, señor, de Raposo, non? Foi así. Bueno, eso que moitas veces se entrena incluso, non? Pero fantástica. Marta quería asistir a Itaisa, pero apareceu Yaiza. Ven aí a transición sostida do Plas Cañiza. Sara, balón cara Alba, vai a parar ahora o Plas Cañiza. Xa se producen os cambios. Entra ahora no extremo dereito Ángela.
Extremo dereito da Cañiza. De novo ataque para Balonmán Cañiza, 14-10 no electrónico, minuto 20. Ben Sara, xa está a superioridade gañada. Vai a chegar o balón Ángela por debaixo das pernas de Bego. O gol de Ángela Oliveira. 14-11 no electrónico do Gatañal. Pois o ritmo endiablado, xa hoy o dicíamos antes de comenzar a final. Ritmo endiablado por parte de unha e de outra, pouquísimos os erros de pase e de recepción entre de unha e de outro equipo. O que propicia tamén ese xogo rápido. A penetración de Carla, que ben se interpuso aí. Moi boa defensa ahora. Alba Afonso para conseguir esa falta en ataque. Laura Morais para Sara, quere facer esa reviravolta. Laura Morais, a superioridade está gañada. Sara Carril quería buscar a Yaiza. E hai golpe franco. Esa repetición aí como buscaba esa conexión co pivote, non foi quen de atopala. Novo ataque para Sae Plas, Balonmán Cañiza. Alba Afonso con Laura Morais, atenta aí Andrea Amarilla para Roubaria Carteira. E iniciando un novo ataque o Balonmán Porriño. Vai a poñer un pouquiño de pausa Andrea. Producen-se os cambios. Sale no extremo esquerdo Inés. Toma aire tamén Carme Castro. Sale a pista Lucía Castiñeira. Iniciando un novo ataque Rubén Saporriño. Carla buscando a Andrea, apoyándose no bloqueo de Itaiza. Y lanzamento de din que hai. Van a tomar aí a tempo morto. As colexiadas solicitaban golpe franco dende o banco do Porriño. Vamos a ver, sigue protestando Abel aí o golpe franco. E vai a quedar o balón finalmente para Cañiza, ¿no? Sí, finalmente para Cañiza. Sí, protestaba Abel aí porque hubo unha pequena indecisión entre as colexadas que despois se falaron e chegaron á conclusión pois, de que non había golpe franco nese lanzamento do Porriño. Bueno, supoño que as protestas é porque viron dudar, pero entre elas falan e toman a mellor decisión que estiman. 14-11, 22 minutos xa superados deste primeiro acto. Alba Afonso, Laura Morais, balón que lle chega Ángela novamente, agora toca Bego. Sí, señor, Bego como corrixeu aí para non abrir as pernas demasiado, para que non pudera entrar ese balón. Impresionantes en todas las partes do campo, as porteiras están pletóricas para a eficacia que teñen as lanzadoras, Nuevamente Marta Groba co balón, chega o balón ao extremo dereito, ven ese desplazamento. E bo gol aí de Lucía Castiñeira. Sumando un novo goliño para o marcador do Rubén Saporriño. Ven un novo ataque para Oliveira de Faro, Sae Plas Cañiza. Alba Afonso, Laura Morais, para Sara Carril. Balón nuevamente a Ángela y ahora sí buscó ángulo alto. Ahora cambió. Ahora cambió ese lanzamento para superar a Bego, Para superar a Bego por el ángulo por arriba. Atacando nuevamente as rapazas de vermello do Porriño. Andrea Amarilla buscaba unha penetración sorpresiva dende a liña de 6. Falta en ataque. Boa axuda ahora aí da defensa da Cañiza, que entre dúas provocaron esa falta en ataque. Vamos aí, chega Sara, balón a Alba Afonso, fantástica finta de Alba. Alba que maravillosamente collega contra pé esa basculación da defensa, capaz de generar ela mesma, dúas defensoras diante, dúas defensoras, pero que ben colle ese contrapé para irse ao centro e
superar a porteira do Porriño. Ben Marta, balón cara ao extremo, erro no pase hacia Inés Pereiro. Balón perdido para Rubéns Porriño. En Sara Carril, balón cara a Laura Morais, vai a buscar hacia o lado esquerdo. Non puido precisar o lanzamento Emma, que petou unha cepa do poste. Con esa puntería que tanto desprecian os xogadores cando lanzan a portería, E ahora saleu Mencía, non, no lateral de Porriño. Pois Mencía, si falábamos de amperios, ollo a electricidade de Mencía e ollo as cinturas das defensoras do Cañiza, Marta, que é capaz de rectificar o seu movimento e chegar a recoller o balón. Que ben lle salía o impar, pero bueno, chegou. Hai aviso de pasivo, Mencía non para un, quería asistir a Itaisa. A ver, golpe franco, balón a favor do Porriño, sigue o aviso de pasivo. Recibe Marta o lanzamento que se vai fora do marco de Laura. Pero co pasivo tiña que lanzar, non era a mellor posición, pero... Sara Laura Morais, mira como buscaba a Yaiza, que foi quen de recoller o rexeite. Sí, despois desa recepción fallida queda dividido o balón, pero é capaz de repoñerse en tempo morto. Que solicita tempo morto adestrador de Rubéns Porriño. Vamos a escoitalo. ¿Qué cojones pintas en 12 metros? Me cago en mi puta vida. Repliega el punto de penalti, que es lo que tienes que hacer, joder. ¿Para qué te vas a 12 metros a presionar? ¿A quién? ¿A quién? Baja el punto de penalti y nos ordenamos todos. Están defendiendo 6-0. ¿Quieres dividir? Ya no están entre 2-1, divide. No baile, divide. Hostia, y no repliques. Divide, es tan fácil como eso. Bien, vamos. Mencía aquí. Marta, cállate, hostia. María aquí. Andrea al pivote. Jugamos permuta para Mencía, Andrea se va. Te quedan 1 contra 1 aquí en el centro. A reventar. Atacando portería. Muy abierta para 2 contra 1 ahí. ¿Está entendido? Va. Aí as verbas de Abel, os adestradores que cando teñen que ser duros son duros, Sí, son verbas duras, eles están acostumbrados, lidian xuntos nos entrenamientos, a tensión da final, non? Bueno, eles despois falan e saben a quen se enfrentan, non? O sea, tanto desde fora poden parecer palabras duras, pero eles entenden perfectamente e todo isto é aprendizaje, Pois aí vai o balón en movimento novamente. Sale no centro do ataque do Rubéns Porriño, Paula Cortiñas. María no lado dereito, Marta no lado esquerdo. As irmáns Grobas flanqueando. Ben Marta, buscando superar a defensa. Marta novamente, aí o impar que trataba Emma. Pero que ben corregía a súa compañeira índose un pouco a extremo. Oi o pase de Marta cara Andrea, paradón. O paradón de Laura. Sí, señor. Laura facendo crecer os seus números. E aí vai a ver, falta en ataque que forzou maravillosamente Paula. Quere correr Rubéns Porriño. Sí, para aproveitar. Esta outra Paula Cortiñas aí. Pitou pasos nesa duda, nesa finta. E aquí non para ninguén. ¡Uy, qué maravilla! ¡Qué maravilla! Acaba de sacarse aí Sara Carril. Fantástico liftado, Sí, é como aproveitou o que en principio era unha penalización para o seu equipo porque non tuvo tempo a baixar en defensa. Foi aproveitado despois para, como palomera, por decirlo de alguna maneira, aproveitar ese contraataque. No hai mal que por bien no venga, decía outro. Marta Grobar así superando a Laura. Novo gol de Marta. 16-15. Xa nos últimos menos de 3 minutos, marcador igualado. Ataque para Cañiza.
A ver quen gestiona mellor estes últimos minutos da primeira parte. Balón para Emma novamente, a do Pau e mira Inés como se tirou por ese balón. Sí, señor, eso é o que nos gusta, ver esas xogadoras pois atentas e dando todo para recuperar unha posesión, Pois novo balón o Pau de Emma que volveu a petar no mesmo sitio que anterior, a cepa baixa do Pau longo de Bego. E novo ataque para Rubensa Porriño, Marta Groba aí buscaba ese impar Ángela. Bueno, pero provoca un mal pase tamén que non poida aproveitar. Hay aviso de pasivo. Paula, balón cara a Inés. A parada nuevamente de Laura González. Sí, era un lanzamento forzado xa para a xojadora do Porriño. Moi boa defensa aí da Cañiza. Ataque posicional para Balonmán Cañiza, minuto e medio para chegar ao descanso. Posibilidad de poñer as tablas aí ahora para Cañiza, que ordena. Ahí va Alba, buscando pase cara a Yaiza, buscando esa diferencia de centímetros entre Yaiza y Inés. Que vemos replay de Ángela, maravilloso. Queda co balón Yaiza, vai a poñer un poquinho de orden aí a Cañiza. Que ben roubou aí a carteira Ángela sin cometer ese golpe franco ou esa falta. Atacando nuevamente Cañiza. Sara Oerro, a ver para quen queda. Pelean polo balón Alba e Inés. Se vai a ser balón para Porriño. Ese balón dividido aí. Ven Inés Pereiro. Balón para Marta Groba, sigue a continuidade aí que escapou o balón a María cando xa estaba buscando o pase cara a Lucía, Sí, bo repliegue aí da Cañiza que foi capaz de nesa oleada de contraataque do Porriño, que normalmente tan efectiva agora ben defendido pola Cañiza, 15 segundos. Atacando Rubensa Porriño. Buscaba aí ao extremo. Quedan 8 segundos. Pitou pisando. María, Marta que vai a lanzar. Tomahawk de Marta Groba. A falta de 2 segundos. Quen foi a francotiradora? Vaya bazooka que ten aí, vaya Tomahawk que acaba de lanzar Marta Groba. Espectacular lanzamento. Para poñer ao Rubensa Porriño 2 goles arriba, Xulio. Sí, señor. Intensa esta primeira parte, entretenida, alternativas. A Cañiza que por momentos casi neutraliza esa diferencia. E bueno, Porriño que se vai por o doble da mínima, sabes? 17-15 que non... E con boas sensacións, porque recordamos que o Porriño chegou a marcharse de 5, igualaron o partido. As alternativas están aí e ningún dos dous equipos vai a dar o brazo a torcer, nin moito menos. Por suposto, eso é o que queremos tamén, seguir vivindo igualdad, ao espectáculo xa o temos servido, pero igualdad no marcador, que non hai xa... Hasta o final, hasta os minutos da tiritona non queremos que se desiguale. Esperaremos máis ben a segunda parte para consultar a bola de cristal e máis sobre todo para non volver a maldecir que non veña outra vez ese mal do comentarista cando xa estábamos palpando a prórroga, que Mosquera non fallara, pois demos de alternativa e fallou. Xa temos a María con protagonistas no centro do campo. María. Pois sí, estou aquí no centro do Gatañal con Luis Piña, alcalde da Cañiza. A verdade que non estamos moi acostumados a ver que os alcaldes de tan lonxe veñan aquí a ver as súas xogadoras. Como estás vivindo o partido? Moi ben, non? Realmente estamos aquí hoxe acompañando o noso equipo. Para nós é moi meritorio estar nesta final, non? De 16 equipos, pois estar nesta final para nós é todo un éxito. Que supón o balonmán na Cañiza? Moitísimo, non? Realmente o deporte máis destacado. Nós somos unha poboación pequena, apenas superamos os 5.000 habitantes. Estamos facendo un esforzo importantísimo e realmente o lugar que estamos ocupando para nós é moi importante. E bueno, como ves as rapazas? Van 2 goles abaixo. Ti crees que a Copa Galicia vaise para Cañiza? Ese é o meu desexo, non? Realmente temos posibilidades, eu creo que estamos discutindo, non? Hai que recoñecer que o Porriño é un equipo moi potente, pero nós estamos aí pelexando. Pois moitísimas gracias por estar aquí con nos hoxe, Luis. Moitísimas gracias a vos.
Agora tamén temos o xefe provincial de Deportes da Xunta de Galicia que se vai a chegar ata aquí. Pois xa o teño aquí o meu carón, Daniel Benavides, benvido ao Gatañal. Como estás vivindo esta Copa e Supercopa Galicia? Bueno, pois primeiro daros a noraboa pola organización, que unha vez máis un nivelazo de organización. E bueno, estamos vivindo con moita intensidade, xa miras o apretado que está o marcador e bueno, que incluso aquí, bueno, que cheguen equipos a finales como están chegando, pois casi con todo, aquí non hai nada feito, o sea, co cal a emoción hasta o último minuto, E bueno, ademais aquí vese a aposta que se fai dende as institucións, dende a Federación da Base. Estos rapaces que están xogando ahora eran os nenos das escolas, do plan que estamos agora sacando. Sí, efectivamente, bueno, nos facemos maiores, pero tamén con orgullo de decir, mira, o que se está facendo moi ben, hai un futuro garantido, por moito traballo que están facendo, clubs, familias, que nos parece que fai 2 anos andábamos aí con medos e tal, e de repente pasou a historia todo isto e estamos mirando a realidade, a bendita realidade. Fantástico. E como estás vivindo este encontro? Está aí moi apretadiño, é o que nos gusta, non? Un bo espectáculo. Efectivamente, un espectáculo está garantido. Vai a quedar o campeón, vai a ser da provincia de Pontevedra tamén, entonces co cal tamén, bueno, aí cos sentimentos, bueno, que gane o millor nesta final que estamos mirando aquí e que hai moito mérito, moito traballo, que decíamos antes, é dicir, estamos mirando, pois iso, co orgullo de decir, somos galegos e estamos facendo canteira. Pois ímonos quedar con esa frase que me gustou moito. Somos galegos, estamos facendo canteira, estamos disfrutando dela aquí no pabillón do Gatañal. Non vos perdades a segunda parte porque hai partido e pola tarde recordade que temos a Supercopa feminina e masculina. Ata agora.
Pois xa estamos de volta aquí no pabellón do Gatañal para vivir o desenlace desta final da Copa Galicia Feminina que está enfrontando Rubén Saporriño co Balonmán Cañiza. Recordamos o descanso 17-15 e descanso merecido, Xulio? Sí, señor, descanso merecido para os dous equipos e agora 30 minutos para a gloria ou para o aprendizaxe. Vale, desparpajo de xogadoras en todas as posicións, as porteiras por momentos frustrando os ataques, defensas intensas e ataques individuales e colectivos. Temos a gama completa xa, Berto. E agora 30 minutos para definir quen vai a ser a campeona e a subcampeona. O sea, o de campeonas que non se lle quite nunca, aínda que teña outro prefixo, non? Porque para mí son campeonas todas. Pois inicia xa a segunda parte co ataque do equipo da Cañiza. Laura Morais no centro, Sara Román no lado esquerdo, con Lucía Afonso no lado dereito. Esa primeira liña que sacou Mino a pista. Está Lucía na loita con Andrea Zafouse, pero non da axuda de Marta. Laura, lanzamento a parada de Bego, ben defendido, aí ven a contra, balón para Itaisa que foi quen de collelo. Como unha ventosa nesa man, E con xente colgada dela, Sí, moi cerquiña, estaban rozando en como colleu a unha man ese balón. Producense os cambios de ataque e defensa, sale Carla Baltasar no lado dereito, no lateral dereito da primeira liña do Balonmán Porriño. Sigue Marta Groba na centro de operacións. E a defensa intensa por parte do... Pero fíjate que o compañerismo, hai un contacto aí pola adversaria, bueno, ese... Balón para Itaisa, din que dentro. Circulación por dentro. E ataque do Sae Plas Cañiza, Lucía Afonso, Laura Morais, balón cara ao extremo, a Sabela, parada de Bego. ¿Cómo está Bego? Espectacular a parada de Begoña. Sí, porque era unha ocasión moi franca, tiña espacio aí a Cañiza por o repliegue tardío porque caíra Itaisa no seu ataque. Que ven Begoña aí para frustrar ese ataque da Cañiza. Hai forcejeo nesas defensas. Hai loita. Aí está o balón querendo chegar a Inés. Vai a quedar o balón de fondo para o Sae Plas Cañiza. Boas defensas ahora neste principio. Mellor axustadas as defensas que os ataques, pero chejarán os... María, dende o extremo, gol de María. Segundo gol para María Groba. 18-15 no electrónico, vai salindo o sol, vai despexando esa néboa que tiñamos aquí durante a mañán na ría de Vigo. Sí, para refrescar un pouquiño o ambiente, estaba ben, agora xa antes dos partidos da final da Supercopa poden ir á playa un pouquiño, pero xusto, ás 5 da tarde queremos a todo o mundo aquí no pabellón do Gatañal, disfrutando do balonmán en directo. Lucía Afonso encarando a Andrea Amarilla, non é quen de superala. Aí vai novamente Lucía. Novo golpe franco. Aviso de pasivo. Sara, lanzamento. Outra parada de Bego. Outra parada de Bego, sentando cátedra na portería Bego. Sí, como se foi aí moi ben, con perna e brazo abaixo para evitar que ese bote a superara. Co difícil que é ese bote diante dos pés do porteiro, cando... Bueno, nada, xa non vamos a realzar máis porque xa ten toda a puntuación aí Bego. No Carla Baltasar, balón cara ao extremo para Carmen Castro, non é capaz de recoller ben o balón en condicións. Andrea Amarilla, finta de brazo a penetración, vai a haber 7 metros na axuda
Con forza, con moita forza entrou agora Andrea. Carme Castro, ahora a línea de 7, diante Laura. Carme superando a Laura por debaixo. Quinto gol para a zurda do Porriño. El pequeno arreón ahora outra vez do Porriño, que se vai 4 goles arriba. Si non me equivoco, a Cañiza ainda non foi capaz de batir a Begoña, non? Sí que foi. Sí, pois un gol leva. Si non me equivoquei eu a anotalo, creo que sí que tiña un gol xa. Igual estou eu trabucado, Bueno, tampouco estou seguro, pero creo que ao final foi de 2 goles a final da primeira parte, 17-15, pode ser? Sí. Pois entón, Sí, ainda certo, está sigue Inmaculada a 0. no minuto 5 xa. E Inmaculada a portería de Begoña. Pois nova opción marrada pola Cañiza. E ven un novo ataque do Rubensa Porriño. No, mira, foi... Aí estamos, 17-15 o descanso, sí. Vamos aquí consultando. Marta Grova, penetración a parada de Laura. Recital das porteiras. Como si non fora difícil collerlle un lanzamento a Grova, a calquera das dúas irmáns, pero bueno. Ahí está a loita estupenda de Andrea Amarilla con Lucía Afonso. El novo ataque para o Balonmán Cañiza. Alba e Lucía nos flancos, Laura Morais no centro. Sigue esa defensa moi avanzada das irmáns Grova. Aviso de pasivo, Laura Morais. Cara Alba, balón que quería buscar ao extremo, esa primeira dúbida que tuvo. E non foi quen de darlle o balón en condicións a Sabela. Pues fantástica comezo desta segunda parte para a defensa de Porriño, Andrea, penetración maravillosa. Hai golpe franco. Despois da parada de Laura, novamente vemos aí a repetición ao lanzamento de Andrea. E o pouco que rozou Laura, axudando a que non entrara. Andrea novamente, Marta Grova zafándose do avanzado. Vengan a súa axuda Carme. Carla. Anticipouse Laura Morais. Laura Carángela. Cambio de man de Ángela para conseguir o lanzamento, Pois hasta o final non sabíamos se era diestra ou zurda, porque controla ben o balón coa súa man dereita ejecuta coa esquerda, fantástico para ganar ese ángulo e batir ahora no minuto 7 por primeira vez na segunda parte. 19-16 para o Porriño. Y atacando Rubensa, Marta Grova para Inés. Espereiro que se desdobla. Marta queriendo zafarse de avanzada. Pollas en Itaisa y aviso de pasivo. Ven Mencía na penetración espectacular de Mencía. E o primeiro gol para ela, poñendo 20-16 máis 4 novamente para Rubensa Porriño. Pero bueno, xa Cañiza xa abreu o marcador na segunda parte. Eso é un alivio porque moitas veces sabes, é unha tensión o non avanzar. Claro. Aí está que ven ahora a penetración de Lucía Afonso. Ves, isto é como comer e rañar, todo malo empezar. Ahora Cañiza xa consigueu 2 goles seguidos. Bueno, xa fora tensión e partido. Mencía ahora no centro de operacións. Ven a recibir buscándose un contra un. Balón para Carme Castro conseguindo o 6º gol. Que ahora pensou que lle iba a lanzar polo largo, metendo así a cadeira, deixou ese pequeno espacio no corto que moi ben ejecutou a extremo do Porriño. Pois acción para tratar de recurtar a distancia novamente para Saeplas Cañiza. Laura Morais buscando ese lanzamento, nova parada de Bego, pero hai golpe franco. Aí vai, nova opción, aí a penetración buscando, percutindo aí Laura Morais.
falta que consiga Itaisa. Laura buscándose 2 para 2 con Yaiza. Unha Yaiza que fai tempo que non vemos, Xulio? Pois sí, a verdade é que está asustando moi ben Porriño esa defensa para evitar, porque balón recepcionado por Yaiza xa sabemos que son letales. Erro aí na recepción, aí mira que pase de Bego. Que Moitísima mellora a transición defensiva de Alba Afonso. Que lista estuvo aí para o que xa parecía un contraataque que viña desde as nubes, viña... Andrea, que ven balón para Itaisa, o gol de Itaisa. Vai a haber 2 minutos. Aí para Ángela, xa o sabía, xa iba camiño do banquillo. Sí. Pois sí, moi ben aí Itaisa facéndose fuerte aí nese ataque, nese pivote. O mesmo que Yaiza, como reciban vai a ser difícil. Mellor non tocalas porque si non pode pasar isto. 2 pivotes de quilates as que temos ahora mesmo no 40/20 do Templo do Gatañal. E que ademais deféndense unha a outra. Bueno, ahora mesmo na defensa do Porriño casi individual. Aí está Yaiza, o balón que vai fora. Pedían algo máis dende o banco e o erro de Marta, doble, sí. Perdeu a posesión do balón e asubiaron os dobles. Si, nese bote non foi capaz de controlalo, foi o balón ao chan e o volver a recollelo, pois incurre nos dobles e recupera a Cañiza para poder acercarse un pouquiño no marcador. Ben Laura buscando 2 para 2 para Yaiza. Vai a ver agora sí 7 metros. Casi vou lanzar un xuramento ao aire. Vou a empezar a non falar de ninguén para evitar este mal do comentarista, porque foi nombrar a Yaiza. De que non habíamos, non? De que non se estaba vendo, e xa segunda seguida. 2 veces, Sí, home, eso sabemos que sempre aparecen. Hai momentos do partido no que poden estar un pouco mellor defendidas, pero que despois a calidad sempre aparece, Trementres o cartón amarelo para Mino, o banco de Saeplas Cañiza. Sara Carril superando a Bego. Perdón, Sara Román. Foi quen lanzou, quen superou a Bego. E poñendo 22-18, máis 4 para Rubén Porriño. Defendendo en inferioridade ahora a Cañiza. Balón para Carme Castro, que ven a visión de xogo. Fantástica visión de xogo de Marta Groba. Eso é vista periférica, porque xa correo, yo veo que quedaba a súa compañeira. Bueno, estaba atacando Porriño en superioridade, pero hai que velo, hai que ver ese espacio. E hai que executalo maravillosamente porque a distancia longa pode aparecer calquer man. Laura Morais en bote. Alba Afonso. Nuevamente Laura, vai a buscar 2 para 2 con Yaiza. Alba, que ven esa finta de Alba, o gol que consigue Alba Afonso. E ahora creo que vai... Pide a parroquia da Cañiza algo máis. Sí, aí está, mira, indicando a outra colexiada, indicando que ten que haber a exclusión a Itaisa. Faltaba un número a matrícula, pero sí, entre as dúas ao final tomaron a decisión que xa parecía a primeira instancia. Igualdad ahora, entón. Pois a segunda exclusión de Itaisa xa. 23-19, recupera xa aí. Saeplas Cañiza, xogadora excluída. Marta Groba para Inés, non se atreven ao lanzamento. Piden pasivo, piden paso. Marta Groba collendo distancia. Mencía, aviso de pasivo, ahora sí. Marta, ven o amago e a parada de Alexia. Sí, señor, como dice esa man aí Alexia para frustrar ese lanzamento de Marta, Producense os cambios no equipo da Cañiza. Que entra ahora Olaya. Vanse situar para xogar a superioridade ahora. Alba.
Balón cara a la derecha, Sara. Golazo, Sara Román percutiendo en esa defensa en inferioridade do Rubén Saporriño. Sí, tiña posibilidad de pase tamén a pivote para a súa compañeira, pero foi capaz de ela buscarse esa situación de gol. Ahí está Andrea Amarilla, forza, falta en ataque Sara. Moi boa defensa ahora da Cañiza, que sabéndose en superioridade nesa defensa numérica, pois nada, non toca cos brazos, non incurre en golpe franco, e co corpo provoca esa falta en ataque do Porriño para poder axustar un pouquiño o marcador. Ahí está, balón cara ao extremo. ¡Ole! Para Sabela, para Laura, perdón, o gol de Laura Morais. Sí, señor, aproveitando a Cañiza esa superioridade para ese parcial de 2-0, me parece. 23-21, pide máis intensidade aínda Mino. Mira a parroquia da Cañiza levantando os decibelios. Sí, Marta Groba, Andrea, a defensa e acaba en gol o balón. Sí, un poquinho de suerte, o lanzamiento estaba tocado, pero ainda así entrou. En este caso foron as xogadoras que fixeron reaccionar ao público, por un momento da Cañiza. E bueno, en todo caso, igualdad no campo. E veremos se os tanteadores tamén se igualan para poñer aquí máis tiritona neste desenlace, Laura Morais aí ordenando o seu equipo. Ben Sara que en carreira para Yaiza. Coa esquerda. Vale, pois sí, efectivamente, o gol de Yaiza coa esquerda, que ben se girou, que ben ejecutou. Sí, señor, que recursos. Cando non podía darse máis a volta para o seu brazo diestro, non lle importou. Coa esquerda tamén teño puntería, sí, Co señor. siniestro, si co diestro non vai, pois vai co siniestro. Marta Groba, querendo iniciar o ataque. Carla, balón para Mencía, con espacio para ese un para un, balón a Carme Castro, a Vaselina maravillosa, da asesina silenciosa que parece que non está, pero leva 8 xa, Sí, señor, 8 goles xa, e ahora que ben asustou, non tirou de potencia, ahora tirou de precisión, non? Sí, señor, moi ben visto esa Vaselina tan efectiva. Atacando nuevamente Bramán Coñiza. Laura Morais coa pelota. Oi, o erro aí no pase. Lo que decíamos deses pases largos, verdad? Ainda que non sea motivo de intercepción por unha defensora, axustalos non é nada fácil, Carla para Mencía. Buscando cara a Carme Castro. Ven Mencía nuevamente, ahora cara adentro. O golazo de Mencía. Como vai botando coa súa man esquerda para alonxar ese bote da defensora e despois cambia no aire. E hai tempo morto que solicita Mino. Un tempo morto que imos a escoitar agora mesmo. Un poco de orgullo, No podemos tener a la gente así como la tenemos y nosotras no darlo todo. No podemos estar defendiendo con cara larga y bajada. Son 4 goles ahora porque me han metido 3 seguidos, estábamos a 1. Aquí o subo el nivel, me van a tirar igual, las árbitras. Me están sancionando igual. O pego, o estoy dura, o no la dejo hacer lo que quieran. Ya está. Solo tienen 2 jugadoras, la 32 Marta Groba y allí Mencía solo pinta el fuerte, dime. Vamos a 6-0 otra vez, Yaiza, bajamos a 6-0. ¿Vale? Bajamos ahí. Cuando Marta coja el centro, que no tire. Mencía, sacarle la falta en ataque, que va al fuerte en cualquier lado. Y Alba, oriéntate para robarle el pase, si las pasa todas. Y en ataque, valientes. Si no os pido nada más, al 1 contra 1, 2 contra 2. Va. Laura, Alba. Aí as verbas de Mino a súas pupilas, tratando de buscar un novo arreón que reduza esa distancia de 4 goles cando xa estamos ahora no segundo parcial xa, no sí, pasado o Ecuador. Esas carreiras que teñen que ter os entrenadores de psicología e de investigación, porque non só ordenan o seu equipo, lle dan instruccións do equipo contrario, o sea, están estudiando seguido para optimizar o rendimiento das súas xogadoras, pero tamén estudiar ao rival
fundamental para darlle indicacións ás súas xogadoras de como defendelas e como atacarlles. Bueno, cátedra de balonmán aquí para os entrenadores. Atacando Cañiza, pedían pasos, balón cara ao extremo dereito, fantástico, sí, maravilloso. O gol da xogadora da Cañiza, gol de Isabela. Como aguantou aí para esperar e ver a posición da porteira donde podía alojar ese balón con fruto positivo para ela. Atacando nuevamente Rubén Saporriño. Ahí percutiendo Carla. Va a haber un nuevo golpe franco. Miro que lle pedía a súas un pouquiño máis de intensidade para poder parar o ataque do Porriño, que é indispensable, que é fundamental ese pequeno plus. Encía Marta que se levanta, Marta que vuelve a sacar o fusil, Marta que vuelve a marcar. Sí, señor, con esa defensa un pouquiño fundida, non se corta desde 10 metros a coller e lanzar con esa efectividade que ten. Ahí está que boa circulación, balón para Laura Morais pisando, ainda que xa parara o balón Bego. Aportando un pouquiño máis, Mencía coa pelota, balón para Asesina, silenciosa, outra vaselina maravillosa de Carme Castro. Mira ese chojo sobre todo das extremos, non? E cos porteiros, lle ofrecía o corto, despois lle tapaba, e moi civilinamente aí agora lle voltou outra vaselina para conseguir outra vez a diferencia de 5, non? 28-23, Sara Carril buscaba aí o cruce con Alba Afonso. Apóyase na outra Sara Román. Sabela, aviso de pasivo, Sara zafase da defensa e escapa o balón a Alba. Ven a contra, cuidadiño con esas, menos mal que ben mediu Laura. Ven a contra, gol de Laura Morais. Ahora sí, cuidado, que hai que axustar moitísimo neses cortes dos porteiros nos contraataques, que calquer roce supoñía unha tarxeta vermella, non? Sí, a expulsión do partido. E poñendo 28-24 novamente. Atacando Rubén Saporriño. Escapa o balón ahora, imprecisións nun en outro equipo. Pide máis intensidade de Mino, Carla Baltasar, lanzamento en apoio a cepa do poste de Laura. Quere correr novamente a Cañiza. Sara para Alba. Alba para outra Sara, pedíanlle que yo pasara para o extremo que estaba libre. Ahora sí vai a chegar o balón para Laura Morais, que non só reparte no centro, é letal dende o extremo, Sí, non a veo en primeira instancia a súa compañeira, pero despois de segunda sí foi aproveitado ese pase e ela moi ben aproveitou ese pase da compañeira tamén para finalizar en gol. Bueno, Marta non atopou o marco ahora nese lanzamento que chegaba ao primeiro paso. E outra opción para Cañiza para tratar de reducir distancias. Sara, a penetración, pitanlle pasos a Sara Román. Ese un contra un que ejecutara moi ben, pero foi decretados os pasos pola colegiada. Inés, que tampouco atopa o marco de Laura. E bueno, momento de imprecisións. Sara Carril. E 10 minutos, Berto, 10 minutos, un poquinho menos. Chega o treito final, agora sí. Ahora xa hai que afinar os ataques e as defensas. Ahora hai que afinar, bueno, se non había hasta este momento tamén que facelo, pero ahora xa poden ser máis definitivos. Aí está Alba Afonso e o erro na recepción de Sara Román. E Taisa para María Groba, gol de María. Gol de María.
Novo ataque para Cañiza. Foise agora novamente de 4 Rubensa Porriño cando tiña ocasión de poñerse a 2. A 2, sí, que sería xa eso. Pois xa sería apretar un pouquiño estes últimos 9 minutos. Sara, outra penetración, vai haber 7 metros, piden os 2 minutos dende o banco da Cañiza e dende a parroquia da Cañiza. Nesa penetración de Sara Román, que detivo tamén Bego novamente. Que sale cambio, Mara. Sí, el cambio na portería para eses 7 metros. Sara Román o lanzamento Sin duro, pensalo. seco, Sin pensalo. Para que amagar si son efectivas xa a primeira de cambio? Pois nada. A ver. Este desenlace. Vamos seguindo sumando goles, seguimos sumando accións. Van caendo os segundos 8 minutiños. Menciano, 1 para 1. Rouban a pelota novamente. Yaiza correndo para Alba. Ven Sara Carril con forza. Vai a quedar igualmente o balón aí. A Sabela. Sí, señor. E vai a iniciar un novo ataque. O balonmán Cañiza. Quería ver nesa segunda oleada aí ese pase por detrás do defensor, da defensora. Pero bueno, menos mal, recuperou a Cañiza esa posesión. Que ben o cruce. Alba Afonso culminando un cruce maravilloso iniciado por Sara Carril. Que moi ben arrastrou a súa defensora. E hai tempo morto que solicita Abel Estévez, o adestrador de Porriño. Imos a escoitalo. Bien. Y estáis aquí. Bien. Jugamos. Marta, Andrea, Carla, Carme, Inés. Y Taisa, si hay 6-0 entre los 13. Jugamos permuta para Andrea. Marta, te acercas un poquito, le pasas a Carla. Carla, un pase seguro aquí. Guárdate el bote. Guárdate el bote. Si no hay pase, ataca tú a tu segunda. Andrea, vas con espacio aquí y Taisa te vas hacia allá. Hacia allá. Tienes un 1 aquí. ¿Vale? Al espacio a reventar. No descartes la acción de media distancia. ¿Está entendido? Y Taisa el corte por delante de la tercera. ¿Vale? Bien. Cambiamos María por Carla. Si no da tiempo, defiendes en el 2 que no te arrastres. Vamos. Aí as verbas de Abel, as súas pupilas. Sí, para que non se lle poña o marcador, que sempre tuvo así con unha cómoda distancia, que non agora ao final lle vai a entrar as xogadoras un pouco canguelo, non? De estar sempre por riba e que veña Cañiza pisando fuerte. 2 goliños, 7 minutos 20 segundos. Bueno, eu preparo a miña tiritona, Berto. Nunca falta. Vai a poñer o balón en movimento Taisa. Marta que recibe, Carla no dereito, Andrea no lado esquerdo. Marta Grova, Carla Baltasar. Andrea Amarilla que se levanta superando a Laura. Fantástico lanzamento de Andrea. Sí, pero como se atreveu, Non sei se é o primer lanzamiento exterior dela, pero como se atreveu, marcador axustado, bueno, confianza que se lle pida as xogadoras. Bien atacando Cañiza. Sara Carril quería buscar a Yaiza. Boa defensa ahora de Taisa. Poniendo un poquillo de pausa Marta Grova. Marta que recibe nuevamente al lanzamiento de Marta. Sacando nuevamente a Tomahawk. Sí, señor. Marta ahora tampouco dudou. Pero bueno, ela xa viña de efectuar varios lanzamentos dese tipo e non lle costa poñer pen en carreira en 10 metros e por riba da defensa axustar aí para poñer outra vez os 4. Pues a ver como gestiona Cañiza ahora os ataques, porque van a ser cruciales ahora tamén para poder apretar un pouquiño marcador e meter o Porriño medo no corpo. Sara para Alba Afonso, queriendo superar a María Grova.
Aviso de pasivo. Sara, una penetración con ¡Ole! potencia. Maravilloso. Ahora Sara poniendo su equipo a las costas. Y nuevo ataque para Balonmán Porriño. Veña, movendo aí o Porriño. Llega Andrea, busca penetración, boa defensa de Sara Carril sobre esa penetración de Andrea Amarilla. Defensa 6-0 aí de Cañiza. Ahí está Marta repartiendo paquetiño para Inés. Pasos. Pasos. Pasos de Inés. Pues vamos a entrar nos últimos 5. Si a Cañiza é capaz de meter gol ahora Uy, erro ahí. Uy, erro en ese bote. Venga, contra de María. Gol de María Grova. Y comienza a tinguirse a final de cor vermello. Pero no cor vermello de Porriño. Sí, o a Cañiza lle dá o último arreón. Pero bueno, se antoxa un pouquiño difícil. Vexo moi sólida, sobre todo vexo moi sólida esa a defensa do Porriño aínda, o sea, xa menos de 4 minutos e medio. E habría que buscar un pouco unha heroica. Non sei se que venga, anticipaba aí Carme Castro buscando ese impar. Pero consigue un nuevo golpe franco aí a Cañiza. non sei se Mino querrá presionar na siguiente defensa. Sara que ven ahí a penetración de Sara Carril. Reducindo a distancia a 3. Ten que ser unha boa defensa ahora do Cañiza para tratar de reducir a distancia. Carla Baltasar na penetración, novo gol do Rubén Balonmán Porriño. Pois ataque outra vez crucial para Cañiza non xa desplomarse, digamos, non? Pero bueno, eu xa me temblan as rodillas. Sara Carril buscando a outra Sara. A Román. Fuerte. Aí buscaban conexión. Mino que pide o tempo morto en busca da heroica. Imos a escoitar ao adestrador do Balonmán Cañiza. Vale, primera acción. Yaiza, sacas el golpe de aquí, te metes entre las treses. Laura, vas de aquí a aquí y o te la tiras tú o balón a ella. Si presionan aquí, la jugamos para la derecha. Pero sí, recta, pégate aquí y vete. No hay más, hay tiempo. Vale, abajo, Alba, me cambias y entra Lucía a hacer mixtas. Laura y Lucía hacemos mixtas. Aquí en el centro. Yaiza, Sara Román, me da igual el lado. Sara Carril, ¿vale? Sabela aquí, ¿vale? O hacemos la mixta contigo mejor y con Laura y Lucía defiende aquí atrás. ¿Vale? ¿Sí? Ahora os digo a quién hay que dejar sola, a ver quién se queda. A Marta hay que hacerle una mixta, sí, yo te digo ahora, ¿vale? Estamos ahí. En ataque, hay que correr, hay que sacar rápido y hay que morir, ¿ok? Venga, va, atacar este izquierdo. Pois aí as indicacións de Mino e ahora a ver o xogo de xadrez que lle pode facer a Abel, A ver, sí, esperamos a ver qué pasa. Espera un pouquiño para ver quen saca, decirlle a quen vai a facer mixta. Bueno, qué bonito tamén este chojo de técnicos, que, bueno, a Cañiza un pouco ten que buscar eso, a heroica, xa lle indica o ataque despois de sacar a falta e a defensa. Aí vai Laura, o balón non atopa o marco, tampouco hai golpe franco. E vai ser balón para Balonmán Porriño. Marta Grova. Balón para Andrea Amarilla, que ven salir buscando, falta en ataque aí a xogadora de Cañiza, golazo de Carla Baltasar. Sí, señor, desequilibrada despois dese contacto, e incapaz de cruzar coa muñeca ese balón superando a porteira da Cañiza. Pois a distancia xa é de 5, Laura Morais percutindo, buscándose 2-2 con Yaiza. Sí, menos de 3 minutos, 5 goles arriba. Unha pena non lle salira
mellor aquel ataque que planeaba Mino. Que ben Yaiza, como reciba unha man, sacan novos 7 metros. Sí, a Cañiza pois non pudo chocar tanto con Yaiza, bueno, como desearía, non? Entón, bueno, non pudo utilizar a potencia de Yaiza en ataque. Sara, o lanzamento de Sara superando. E ahora sí presión, ahora presión, hai que intentalo. Se roubar 2 balóns non serían suficientes aínda, pero bueno. Y Taisa, Carla penetrando Carla. nuevamente. Carla, otro gol de Carla para mantener a distancia los 5 goles. Y ven atacando Sara. Vaya a ver golpe franco. E isto remátase. Vai a rematar a xornada das finais da mañán da Copa Galicia. Pues sí, si a primeira levou o equipo de verde, ahora este segundo vai ser para o equipo de vermello, non? E si xa temos a combinación ganadora verde-vermello. Veremos a que sale despois nas finais da tarde. Claro. Recordamos que volve a estar outra vez o balonmán Porriño na final da Supercopa Feminina, que se enfrontará ao Atlético Guardés. E na final da Supercopa Masculina, os pontevedreses do Cisne contra os locais do Frigoríficos do Morrazo. Sí, quedanos aí ainda 2 partidazos pola tarde. Ese primer enfrentamiento que despois será de Asobal, aí entre o Cangas e o Cisne. E bueno, é o habitual, que xa están acostumbradas de fai moito tempo aí as porriñesas e as guardesas. Pois no ataque Marta Groba. Balón aí para Paula, lanzamento que buscaba Andrea novamente dende fora, pero non conseguiu éxito. Sí, buscaba aí ese lanzamento rápido, sorpresivo, para que a defensa non lle dé tempo a levantar os brazos. E agora tampouco pode conseguir o gol. Ahora ven María na contra, novo gol de María Groba. Faltando 10 segundos que María Groba pon o 6. Remata. Ahora sí remata o partido. Remata esta final da Copa Galicia da Federación Galega de Balonmán na súa sección feminina. Sí, señor, a verdade é que disfrutamos tamén desta segunda final desta mañán de domingo para esta Copa Galicia, que non nos decepcionou para nada, partido igualado. Moi ben, as xogadoras derono todo. Creo que sufreu un pouquiño a Caniza, un pouquiño despois o cansancio, ahora ao final. E ben o Porriño aí hasta o final con esa defensa un pouquiño intensa, eficacia sobre todo da francotiradora Marta, non? E bueno, nada, partido para facer afición, para que as que veñen por debaixo, para que a base teña unha referencia moi clara, Que tamén é importante, non, que este tipo de eventos tamén sexan unha referencia para todos eses rapaces e rapazas que veñen empurrando por abaixo. Bueno, non hai máis que ver que nos descansos dos partidos, rapaces que salen con balóns a pista, aproveitando un ratiño que hai libre a portería para poder lanzar. Bueno, esas cousiñas que tanto nos gustan aos tolos do balonmán. Sí, estas enfermedades sanas que queremos, non, para as nosas bases, que cando as ves así, bueno, pois que aproveitan un momento para baixar, coller o balón e, bueno, pois que así sija, vale, que sija así este deporte que tanto nos gusta e que siga provocando os pequenos para que continúen esas fiebres benignas. Pois aí temos, mira, non queren, pero vai a ser secuestrada por María, a asesina silenciosa de hoxe, Carme Castro, que xa está aí no medio da pista para a entrevista con María. María, damoslle paso. Pois sí, teño aquí a cumpleañera, que ademais estamos poñendo a canción para que escoite todo Gatañal e que ella cante, así que esta que está de cumple, esta é unha encerrona, Carmen,
Que regalazo, campeonas da Copa Galicia. Como viviste ese partido? Creo que fue un partido muy duro, sabíamos que Cañiza iba a venir muy fuerte, pero ese es el trabajo que tenemos que seguir. Estamos trabajando muy bien en pretemporada y nada, muy contentas con esta Copa. ¿Cómo ves su equipo de cara a esta temporada en la División de Honra Prata? Lo veo bien, creo que estamos a muy buen nivel, al final somos de casa todas, nos conocemos muy bien y creo que si seguimos así vamos a llegar lejos. E a tarde toca outra final, non? Hombre, por la tarde la Supercopa, espero que estéis todos animando. Pois veña, a celebrar o cumple, a celebrar o título coas compañeiras. Noraboa. Gracias. E agora non vos ir porque imos dar comezo a entrega de trofeos desta Copa Galicia masculina e feminina. Recordade que esta tarde temos Supercopa ás 5. O Mecalia Atlético Guardés Conserva Sorbe Rubensa Balomán Porriño e ás 7 da tarde temos o Frigoríficos do Morazo Club Balomán Cangas contra o Cisne Colegio Los Sauces. Unha final da Liga Guerreras Iberdrola e da Liga Sacir Asobal. A entrevista a Carme Castro, a autora de 8 goles na final de hoxe que anda por riba, pois mira, de cumpleanos. Que medio regalo, non? A ver, non se juro que si tuviera que pedir algún regalo sería este en principio. A verdad que sí, como ben decías, era a ejecutora, como non sei, non me acordo repetir as túas palabras, en silenciosa, non? Sí. Que parecía que non... Parece que non está, non pero vai está facendo dano pouquiño a pouco. grano a grano e tanto aporta ao seu equipo. Pois sabemos aí como se vai dispoñendo na pista. Todo ese fotocall, esas autoridades na pista preparadas para esa entrega de trofeos da Copa Galicia, tanto na súa sección masculina como na sección feminina. E bueno, se hasta agora nos seguía parecendo espectacular toda a montaxe que estaba levando a Federación, pois seguimos sumando, non? Na súa línea, a verdade é que estánse vestindo moi ben este tipo de competicións que van a... é o demarraje, non? O demarraje do que será a competición despois oficial das ligas dos equipos. É moi ben, a verdade que isto dá moitos ánimos para despois ter unha temporada dura para todos os equipos, que isto está empezando. Pois disfrutamos moitísimo da mañán de hoxe do domingo. Coas finales da Copa é o que dicía María, olliño, o plato forte ou non, pero sí que o espectáculo do balonmán sigue. Ven todavía durante a tarde con esas finales entre equipos de Liga Iberdrola e de Liga Asobal, que de seguro que van a seguir sumando espectáculo e do bo. Segurísimo, eso xa é o teito, non? É o teito xa do balonmán. Ademais, dous equipos que se van a ver nas ligas. Pois vamos coa entrega de trofeos de hoxe. Nas finais da Copa Galicia 2022, a primeira competición da tempada para o balonmán galego, na que podemos ver en acción os mellores clubs da nosa terra. Antes de comenzar coa entrega de trofeos, dar as grazas ás afeccións por acompañarnos, ao voluntariado por estar ao pé do cañón e os clubs pola súa loita e paixón no 40x20. E xa sen máis, imos coa entrega de medallas na que contaremos hoxe coa participación de Bruno López, presidente en funcións da Federación Galega de Balonmán, Adrián Pena, concelleiro de Cangas, Luis Antonio Gómez Piña, alcalde da Cañiza, e Daniel Benavides, xefe provincial de Deportes da Xunta de Galicia. Quenda para o mellor xogador da Copa Galicia masculina. Entrega Bruno López a Diego Pérez, da Unión Balonmán Lavadores Vigo.
mellor xogadora da Copa Feminina entrega o Daniel Benavides a Balonmán Porriño Marta Groba. Turno ahora para o segundo clasificado da Copa Masculina. Entrega o trofeo concelleiro de Cangas, Adrián Pena, ao Indupor Balonmán Porriño. Segundo clasificado da Copa Feminina. Entrega o trofeo ao alcalde da Cañiza, Luis Antonio Gómez Piña, ao Oliveira e Faro Saeplast Balonmán Cañiza. Queda agora para os campións. Entregan o trofeo de primeiro clasificado da Copa Masculina, Bruno López e Daniel Benavides, a Unión Balonmán Lavadores Vigo.
Turno agora para o primeiro clasificado da Copa Galicia Senior Feminina. Entregan o trofeo Bruno López e Adrián Pena ao Rubensa Balonmán Porriño. Pregamos a todos participantes que vos acheguedes o fotocall para realizar unha foto de familia. Like my favorite song going round and round my head. 5 days on the freeway, riding shotgun with you. Yeah. 2 hearts in the fast lane, we had big dreams in blue. Yeah. Playing Sweet Child of Mine, and I still feel that line. Where are you now? Where are you now? Hey, it's been too long ago, my love. Where did we go wrong? Too late to turn around. Where are you now? Where are you now? Hey, it's been too long. You're just like my favorite song going round and round my head. Like my favorite song going round and round my head. You're just like my favorite song. Moitas grazas a todas e todos por vir hoxe aquí ao Pabellón Municipal de Gatañal. Pero recordamos vos que hoxe pola tarde tendes unha cita ás 5 coa Supercopa Galicia.